Bos días, señorías. Señor conselleiro, permítame comezar a emenda aos orzamentos que vostede presenta nesta Cámara coa emenda á primeira frase da súa memoria orzamentaria. Decía o señor conselleiro, néboa en Pedrafita, o continente illado. Nós decimos desde Marea, néboa no Monte Pío, o presidente aillado. Aillado da realidade social e económica de Galicia, aillado dos problemas e, polo tanto, alleo ás posibles solucións a eses problemas. Seremos nós desde Marea os que comezaremos por explicarlles cale a realidade que vive o noso país. Unha realidade que ven marcada desde o ano 2008 por unha crise poliédrica. Non veñemos nunha simple caída do Produto Interior Bruto na última década. É unha crise que representa o colapso dun modelo de acumulación de capital e que trouxo consigo non somente o recorte do estado de benestar, senón que ademais acelerou un proceso de cambio no modelo e de relacións productivas a escala internacional. Estamos inmersos en profundas transformacións, novas relacións laborais, novas tecnoloxías, novas formas de produción e Galicia non pode ser allea ás mesmas. Galicia presenta un sector empresarial que sitúa na cadena media de valor a excepción de algunhas empresas illa e que, polo tanto, están máis expostas aos cambios que se dan. Galicia tamén presenta un mercado laboral moi débil, quizáis un dos máis débiles do conxunto do Estado. As taxas de ocupación e de actividades son moi baixas, pero que ademais o mercado laboral galego está caracterizado pola expulsión daquel capital humano máis cualificado, sí, a emigración, e faise cada vez máis dependente daquelas actividades que xeran un menor valor engadido. Este mercado laboral tan pernicioso para a sociedade galega e que expulsa do territorio aqueles galegos e galegas en idades clave para o establecemento familiar vai da man, pois, dunha pirámide demográfica totalmente invertida e que ten importantes consecuencias sociais, económicas e políticas. E a función dun goberno é xerar un ecosistema que teña a capacidade de anticiparse aos problemas que poden xurdir, algo que non fai o goberno de Galicia. Por qué? Pois porque a Xunta considera que as barreiras a superar son moi grandes e prefire renunciar a desenvolver o tecido productivo e social do país. Esta concepción negativa e derrotista fai que o ecosistema xerado acabe promovendo a especialización productiva en actividades de pouco valor engadido, que o capital ben formado, o capital humano ben formado emigre, que perdamos coñecemento e aprendizaxe e que non atraigamos investimentos e que acabemos tendo un estado de benestar por baixo das necesidades reais da sociedade galega. Os orzamentos da Xunta para 2020 omiten por completo estas transformacións que se están dando e, ademais, representan os orzamentos dun goberno que cree na derrota de Galicia, que non cree no propio país e que goberna na idea, reforzando a idea de que Galicia se topa na fin do mundo. Por todo isto, en Marea, que sí cree na sociedade galega, que sí cree no seu país, anticipamos o noso voto en contra. En canto ao contexto que estamos vivindo, o crecemento económico de Galicia durante a última década foi realmente débil. Concretamente, a economía galega creceu menos que a media española. Como media, a economía española creceu un 1% anual, mentres que Galicia o fixo nun 0,9%. No 2019, o crecemento da economía galega será do 1,5%, mentres que o crecemento español poderá cadar hasta o 1,9%. E se os datos en materia de PIB resultan pouco positivas, a creación de emprego ao longo de todo este período dos 10 anos se sitúa aínda peor. Galicia segue sendo a comunidade autónoma con peor evolución do emprego. Galicia é a segunda comunidade autónoma onde menos se incrementou o emprego. De feito, aínda temos 50.000 ocupados menos dos que había, mentres que no conxunto do Estado aumentaron en case 800.000 persoas. Se comparamos o número de ocupados con respecto ao terceiro trimestre de 2014, cando comeza a fase de recuperación económica, o número de ocupados creceu un 8,69%, mentres que no conxunto de España o aumento foi do 13,54%. Galicia, ademais, a terceira comunidade autónoma onde menos descendeu o paro dende o terceiro trimestre do 2009. O paro caeu no noso territorio un 11%, mentres que no conxunto do Estado foi do 22%. A nosa taxa de temporalidade segue crecendo e se sitúa tamén por riba da media española, casi un punto. Datos todos estes que indican, sen dúbida, señor conselleiro, que Galicia presenta unha importante anomalía con respecto ao resto do Estado en termos de emprego. No ano 19, a creación de emprego situarase en Galicia no 1,5%, mentres que en España cadará o 2,2%. Unha evolución do emprego que é coherente, ademais, cunha decadencia industrial nunca vista nas últimas décadas no noso país.
algo que non se fixo ninguna referencia na súa intervención. Na actualidade, o índice de produción industrial en Galicia caeu no que vai de ano un 6,2%, mentres que no Estado aumentou un 0,4%. E Galicia, con estes datos, acumula 12 meses consecutivos de caídas interanuais, xa que o último dato positivo data de novembro de 2018. Datos todos estes que indican que existe unha profunda diverxencia entre o patrón de crecemento da economía galega con respecto á española. Outro dos elementos fundamentais para entender a nosa situación é a situación dos autónomos e as autónomas. O número de afiliados ao réxime xeral de autónomos no noso territorio mantén unha evolución moi negativa. Concretamente, en setembro, vostede o sabe, registraronse un total de 209.873 afiliados, o que significa a cifra máis baixa desde o ano 2009. Claro, con pouco traballo, con traballo de mala calidade, con desprotección social, a consecuencia é unha situación de absoluta precariedade. Todos estes condicionantes económicos xeran un panorama social que se traduce en datos que vostede seguro que coñece, pero que quero lembrar aquí polo menos algúns deles. A taxa AROPE se traduce en 612.000 persoas en risco de pobreza ou de exclusión social. Hai aproximadamente 34.000 fogares sen ingresos en Galicia. No 2018 houve un total de 14.338 solicitudes de risga e axudas de inserción social. Unha risga que solamente cubriu a 1,6% da poboación en risco de pobreza. Un 1,6% da nosa poboación atópase en situación de carencia material severa, señor conselleiro. Son aproximadamente 670.000 os galegos e galegas que obteñen ingresos brutos anuais por baixo dos 9.000 euros. En total, algo máis de 1.200.000 persoas que viven neste universo da precariedade, que non é só laboral, que é unha precariedade social que lles impide planificar a vida, que lles impide ter certezas e que lles impide simplemente chegar a fin de mes. Son uns datos moi comprometidos socialmente. E a resultante, nós pensamos que é unha Galicia en situación de emerxencia e así hai que tratala. Todo este patrón pon de manifesto que, na nosa opinión, existen tres emerxencias fundamentais as que hai que atender con estes orzamentos. En primeiro lugar, unha emerxencia industrial ambiental, ocasionada por un modelo industrial en decadencia, altamente dependente dos combustibles fósiles, e que deixou de ser competitivo pola aparición dunha conciencia ambiental que exixe a descarbonización da economía ante o imparable avance do cambio climático e a ameaza dun colapso civilizatorio nos países do noso entorno, coa perda de hábitats, de calidade de vida e mesmo de superficie terrestre en zonas costeiras altamente poboadas do noso país. En segundo lugar, unha emerxencia social, ocasionada polo incremento das desigualdades sociais, nun país que produce máis riqueza que nunca, pero que a distribúe tamén menos que nunca. Un sistema tributario inxusto, acentuado por vostedes, onde os de arriba se fan cada vez máis ricos polas rebaixas fiscais destes orzamentos, mentres os de abaixo sofren as consecuencias das reducións orzamentarias debidas a menor recadación. Menos recursos, vostede recoñece, para atender dereitos fundamentais como a saúde, a educación, a dependencia, os servicios sociais, menos recursos tamén para a lingua e a cultura de Galicia e tamén menos recursos para a promoción da cohesión social e sí, menos recursos tamén para unha transición de modelo productivo verde e xusto, unha transición enerxética e industrial na que o goberno nos ocupou e que se vai tornar nunha monstruosa fábrica de parados e de migrantes. Non son as comarcas devastadas polas industrias, sino tamén cun efecto arrastre para toda Galicia. E vivimos tamén, señor conselleiro, nunha emerxencia feminista que trae causa nas insuficientes actuacións do Goberno do Partido Popular para atender e reverter a situación de desigualdade histórica da muller con relación ao home e que as condena a traballar máis para acadar os mesmos salarios, ou o que é o mesmo, a cobrar menos polo mesmo traballo, a sacrificar a carreira profesional pola maternidade, a ter menos oportunidades laborais nos mellores postos de traballo e a ser tratadas como obxetos na publicidade e denigradas como persoas con menos dereitos por forzas políticas da extrema dereita que portan valores non democráticos nas que o PP se apoia para gobernar a cambio de concesións no seu discurso e nas súas políticas de igualdade. E ante estas emerxencias, señor conselleiro, a Xunta non só non fixo nada, senón que, ademais, é responsable, a través das súas políticas e dunha xestión económica que para nós é delirante e autodestructiva, responsable de fomentar, digo, e afondar nestas emerxencias, fillas todas elas da peculiar práctica política e económica que adquiriu o neoliberalismo no noso país. E sí,
A xestión esquilmadora do territorio e desentendida dos intereses da cidadanía polo Partido Popular ten como consecuencia final a implosión demográfica de Galicia, que é un síntoma, non é a enfermidade en sí. E a partir de aquí, con este contexto, temos os orzamentos que presenta vostede hoxe aquí. Néboa e Montepío, illado absolutamente da realidade social e económica do noso país. Difiro do que nalgúna vez se ten dito desde a oposición de que o Partido Popular non ten un plan para Galicia. Sí que ten un plan, só que desde Marea consideramos que ese plan xa non é acorde, si que algunha vez o foi coas necesidades do noso país. O negacionismo que fai a Xunta de Galicia das emerxencias que vive o noso país está correlacionado co modelo e co proxecto que vostedes, como partido, teñen para Galicia. O Partido Popular ten un mantra económico que obedece frielmente. Este mantra di que hai que reducir o peso do gasto público e baixar os impostos aos ricos, que é o que fan nestes orzamentos, o que implica necesariamente menos servicios públicos, máis privatizacións, o aumento das desigualdades sociais e, como consecuencia necesaria, demostrada na última década ou máis ben nas últimas 2 décadas, a corrupción. Ten como mantra o da eficiencia económica. Todo o gasto ten que ser eficiente e, polo tanto, isto implica abandonar e deixar atrás as áreas despoboadas ou envellecidas do noso país, porque iso non é eficiente. Ou desatender servicios públicos que non se miden en cartos, como a atención aos maiores, a educación ou a cultura. Todo iso non é gasto eficiente, polo tanto, fora. Hai outro mantra que é o da non intervención na economía nin no mercado. Isto é liberalismo puro e duro, que é o que son vostedes. O cal leva a despreocupación polas crises industriais e as crises económicas. E logo, cando veñen os peches das industrias anunciados décadas atrás, como o caso das Pontes, ao goberno lle colle cos deberes sin facer. E explique, senón, que é o que fixeron durante a última década e en que se plasma nos orzamentos de 2020 a reacción fronte á decadencia industrial que ten todo Ferrolterra. Sinale que partidas concretas. Ou ben tamén cando se reducen as exportacións e non se ten preparado unha estrategia para aumentar, por exemplo, a demanda interna. Sí, señorías, a Xunta ten un modelo económicamente moi claro e sabe perfectamente o que queren para Galicia. Reforzar a produción productiva de Galicia no espolio das materias primas, é dicir, no esquilmado do territorio e dos recursos naturais, por parte de grandes multinacionais que xeran pouco emprego e que, pola contra, teñen un alto impacto no noso territorio. Algo que non é solamente cuestión desta xeración, sino que heredarán tamén as xeracións vindeiras. Para todas estas ideas, o Partido Popular ten o que non lle pedimos, señora conselleira, a mina de Touro, xa que comentan a exposición. Para todas estas ideas, o Partido Popular ten unha inxusta política fiscal de ingresos e gastos. Inxusta política fiscal que definimos perfectamente como antisocial e que se plasma nuns orzamentos nos que, polo lado dos ingresos, realiza importantes concesións ás rentas máis altas e ás grandes corporacións empresariais que esquilman o territorio sin compensación ninguna. E polo lado do gasto, minoración de ingresos e, polo lado do gasto, a reducción dos orzamentos que golpea os servicios públicos e a creación do emprego, polo que resulta imposible para moita xente remontar o profundo dano xerado polos recortes impostos durante a última década. Voulle preguntar ás veces que faga falta, estamos tan ben como para facerlle regalos fiscais aos ricos? Tanto nos sobran os cartos como para poder renunciar a eses ingresos? Nós pensamos que non. Baixarlles os impostos aos ricos e reducir o ingreso por reducirlle os impostos aos ricos incrementa a desigualdade social, precariza o conxunto da sociedade. Precisamos achegarnos aos orzamentos desde a perspectiva dos ingresos para comprender mellor o carácter antisocial da política económica do Partido Popular nestes orzamentos. Cando se analizan os orzamentos, adoitamos prestarlle maior atención á partida dos gastos. Sin embargo, os ingresos proporcionanos unha fotografía ideal do modelo, un profundo reflexo de como está funcionando unha economía tamén e cal é a estrategia económica e social que está a seguir un goberno. Así, a evolución dos ingresos dos orzamentos galegos demostran a dinámica actual da economía galega. Unha economía que crece menos que a media española, que crea menos emprego que a media española, cos salarios máis baixos que a media española e cunha pirámide demográfica totalmente invertida. Con esta situación, señor conselleiro, é normal baixar os impostos aos ricos? É normal? É normal, sí ou non? Ten vostede suficientes recursos como para atender estas necesidades? Non, verdad? Supoño que dirá que non. Se a resposta é que non, por que lles baixo os impostos?
Os ingresos non financeiros, señorías, no ano 2008 acadaron un total de 9.938 millóns de euros. No ano 2018, tales ingresos foron de 9.000 millóns de euros. Isto é 938 millóns de euros menos que no 2018. No ano 2020, os orzamentos indícanos que os ingresos non financeiros serán de 9.846 millóns de euros. Polo tanto, 12 anos despois, Galicia aínda non é quen de igualar os ingresos existentes no ano 2008. E se comparamos os ingresos non financeiros co resto dos territorios do Estado no ano 2017, Galicia sería a cuarta comunidade autónoma cunha menor recuperación de ingresos do conxunto do Estado. Pero hai que preguntarse por que a evolución dos ingresos é tan negativa. O certo é que, dunha banda, o profundo recorte do gasto público que levou a cabo a Xunta de Galicia deprimiu, e hai que dicirlo así, deprimiu a economía galega, moito máis que o conxunto da economía española na fase da recesión, co cal, cando comeza a fase alcista do ciclo, o crecemento é moito menor e a creación de emprego é menor e cun emprego de menor calidade, con máis precariedade, con máis temporalidade, con salarios máis baixos. Esas son as consecuencias das súas políticas económicas, porque o goberno está para intervir na economía, para procurar afianzar as condicións que permitan a maior e mellor creación do emprego. Nada disto sucedeu nestes anos por parte do goberno do Partido Popular. Doutra banda, señorías, as políticas do Partido Popular amosan unha idea, non? E é atacar a nosa autonomía financeira e volvernos completamente dependentes do Estado. Cando se utilizan os instrumentos da autonomía para renunciar completamente aos ingresos, o que estamos facendo é depender completamente do financiamento do Estado. Polo tanto, deixamos de ser autónomos, reducimos a nosa autonomía. Abusar das reduccións de impostos propios implica renunciar a ingresos que son lexítimos e que ademais son necesarios para o funcionamento da autonomía. Cando vostede lle baixa os impostos aos ricos, nos quedamos sin cartos para a educación, para a sanidade, para a atención aos maiores, para a atención á igualdade entre mulleres e homes, para poder crear emprego de calidade e para que a xente nova non teña que emigrar. E cando vostede renuncia a todo iso, nos facemos máis dependente do que nos pode deixar o Estado con ese concepto. Falou vostede antes de financiamento autonómico e das débedas que ten o Estado, pero é que vostede mesmo, ca súa propia capacidade e ca capacidade que ten a Administración, renunciando a eses ingresos, renuncia a súa propia capacidade. E isto acontece porque se dá un modelo fiscal no que a Xunta evita as súas responsabilidades e, ademais, proporciona concesións económicas inxustas. Temos que repetilo para que vostede poda vir aquí a disculpalos. As rentas máis altas e as empresas máis piratas, deixando sen recursos o financiamento da autonomía do benestar e a creación de emprego. Feijóo foxe do seu deber de gobernante de recadar das rentas máis altas e dos beneficios empresariais para redistribuir ese exceso de lucro entre o conxunto da poboación, quebrando así co principio de progresividade impositiva no que se asenta a convivencia social. Ao non recadar, aumentan as desigualdades, porque os ricos transfiren menos diñeiro ás arcas públicas e a Xunta non pode redistribuir eses recursos en forma de financiamento de recursos públicos e de servicios básicos a quen máis o necesita. A xustiza fiscal o único que busca é reequilibrar, collendo de quen lle sobra para repartir e para crear condicións de xustiza para o conxunto da poboación e igualdade de oportunidades para o conxunto da poboación, que é o que vostedes negan cas súas rebaixas. Vexamos isto na trayectoria de dos impostos. En primeiro lugar, con relación ao imposto de sucesións. Desde o ano 2013 ao ano 2019, un menor peso nos orzamentos do que tiñan no ano 2013, concretamente unha caída por ingresos no imposto de sucesións de 66 millóns de euros, cunha pregunta que nos facemos clara con relación ao imposto de sucesións. É posible que nun momento de desigualdade social crecente, e quero lembrar que no último quinquenio o número de multimillonarios no Estado e tamén en Galicia se multiplicou por 5, desigualdades crecentes, polo tanto, mentres a tasa de desigualdade, a tasa AROPE, sigue mantendo cifras moi alarmantes no noso país, sendo o Estado español un dos países da Unión Europea con maior desigualdade de renda, como é posible que aqueles impostos que gravan concretamente a riqueza que teñen e co obxectivo de impedir a creación de dinastías familiares señan cada vez menos relevantes nos orzamentos? E, doutra banda, a Xunta decidiu conceder un agasallo aos patrimonios máis elevados do noso territorio, o imposto de patrimonio, e terán que dar contas desa situación. Concretamente, xa dou contas, dicindo que se reducían os ingresos este ano na previsión de 2020 como consecuencia de terlle baixado o imposto de patrimonio ás rentas máis altas. As rentas máis altas non, os patrimonios máis altos, coa independencia da renta.
Concretamente, reduciron vostedes un 20%, a escala de gravame de dito imposto e fixo reducir a recadación nun 11%. É dicir, as 6.000 persoas máis ricas de Galicia ingresan un 11% menos en concepto de imposto de patrimonio, porque a vostede lle parece que pagaban demasiado. Os 6.000 máis ricos pagan demasiado. Pois a nos parecenos que non, que é xusto que paguen o que pagan. E nos parece injusta esa reducción que nos impide ter recursos suficientes para políticas sociais. Pero, como a avaricia non ten fondo, este agasallo non foi suficiente para esa avaricia dos máis poderosos que influen no Partido Popular e así a Xunta decidiu de novo conceder outro agasallo fiscal este ano do que ven vostede a presumir aquí. Unha vez máis no imposto de sucesións, para aquelas fortunas de hasta 1 millón de euros que quedarán exentas de tributar. Como é posible que cando alguén recibe unha herdanza do seu pai e do seu nai de entre 400.000 euros e 1 millón de euros por cabeza, non teña que pagar nada? Logo, aquela persoa que recibe en herencia 900.000 euros, non é xusto que como consecuencia desa manifestación de riqueza que supón a adquisición dese patrimonio pague un imposto? É xusto ou non é xusto? Nos pensamos que é xusto. Que xente, os que están en tribuna e as que están en tribuna e que nos escoitan desde as súas casas, que se pregunte que clase de xente, que clase de familias, que clase de persoas poden transmitir por herencia, por fillo, por cabeza, 1 millón de euros. Eu é que casi diría que non coñezo a ninguén. Non sei se a vostede, se o contrato que teño con vostede, se vostede poderá encontrarse dentro desta deducción ou non. A xente normal non vai sufrir ou non vai beneficiarse desta rebaixa impositiva. A xente normal, claro, vostede ten os petos valeiros, como a mirande parte da cidadanía do país. Os beneficiarios desta rebaixa son os superricos. E nos parece injusto que se fagan estas rebaixas aos superricos, mentre a xente normal sigue tendo caristías para acceder a determinados servicios públicos que vostedes non poñen con máis amplitude porque non teñen recursos. E non os teñen porque lle dixen os ricos. E iso non pode ser. A nos parecenos que eso non pode ser. A falta de responsabilidade fiscal da Xunta tamén se pon de manifesto na política de beneficios fiscais que leva a cabo. Esquecíaseme antes, a súa política dos chalés no rural. Baixo esa propaganda de que se baixan os impostos para que a xente poda comprar unha segunda vivenda nas zonas pouco poboadas de Galicia, se esconde unha realidade. E é a adquisición rebaixada de pisitos de veraneo en Barreiros, en Perves, en Miño, no Grove, na Illa de Arousa. Estas son as parroquias, esas tan pouco poboadas nas que vostedes lle vai facer un desconto. É dicir, renunciamos a uns ingresos en atención á dependencia para que os ricos podan comprar unha segunda vivenda de veraneo a costa das rebaixas fiscais. E, señor Fernández, xa digo pisito de veraneo, non vai a ser que usted me diga que en solo rústico non se poden comprar os chalés. Claro que isto afecta tamén aos chalés nesas parroquias e tamén aos pisos. Claro. Entonces, veñan ca lei, que ven aí a lei de acompañamento e explíqueme onde se fan esas limitacións. Non hai limitación de ningún tipo e por esa razón se está facendo un regalo encuberto á compra dental da nosa industria. Está só garantido. Calquera mandatario, señorías, con ollos na cara, que vexa, que escoite, pero sobre todo que sinta e que empatice que a súa poboación dirá que non están satisfeitas esas necesidades. Logo, preguntámonos, como é posible que a Xunta queira evadir intencionadamente a súa capacidade fiscal, ademais de facer agasallos fiscais os máis ricos, cando ainda estamos a vivir unha insuficiencia clara de recursos para atender as necesidades máis importantes da poboación? Estes orzamentos, señor conselleiro, non acompañan as emerxencias de Galicia. Falan de que se incrementan un 2,7%. A pregunta é, isto é suficiente para satisfacer as necesidades de Galicia? Se non é suficiente, volvolle preguntar. Logo é normal baixar os impostos aos ricos? Bueno, pois se non é así, camiñamos para un mundo máis desigual e máis injusto. E desde Marea estamos en contra. Así de claro. Por iso non nos gustan estas contas.
Véñenos cas contas do pasado. Miren, se miramos o ano pasado e os anos anteriores, non orzamentado, senón executado, veremos que a suma do gasto executado en sanidade, educación e servicios sociais é menor aínda que no ano 2009. Concretamente, no 2009, acadaba os 6.930 millóns de euros en sanidade, mentres que no 2018 son 6.824. Poderíamos falar incluso tamén por habitante axustado, pero, como teño pouco tempo, deixo para a réplica se vostede quere debater deso. Se miramos cara aos lados, os países do noso entorno, a situación tampouco é moito mellor para o país se o comparamos co resto dos estados. Falan vostedes do que incrementan as partidas de gasto social, pero a realidade é que vostede e nós como sociedade estamos moi lonxe dos rateos medios europeos. Como referencia sirva un dato, e é que Galicia a nivel de gasto público no total das funcións de benestar ten un déficit ca media europea de 4.500 millóns de euros. 4.500 millóns de euros menos de media que o que se gasta en Europa, sobre todo nas funcións de vellez, atención sanitaria e a atención á familia, que son as máis deficitarias. Un déficit que estes orzamentos non van reducir significativamente. Poderían facelo máis, se mantuvesen os ingresos a partir dos impostos aos ricos, pero non queren facelo. Tamén se podería indicar que, mentres na Unión Europea o gasto medio en sanidade e educación se sitúa no 7 e no 4,5% con relación á educación, en Galicia o gasto desas funcións é o 6 e o 3,6%. Quero insistir noutra trampa de propaganda do Partido Popular, que é o que se orzamenta e logo o que se gasta, é dicir, o que se executa. Dicen, temos 100 para isto, pero despois ao final gastan 70. Co cal a realidade é que hai 30 que se deixan polo camiño e que, polo tanto, ese 30 de diferencia non incide na vida da xente. Vou poñer dos exemplos fundamentais. O I+D+I, investigación e desenvolvemento, do que vostede falou. Ano 2016, Plan Galego de Investigación, Desenvolvemento e Innovación Tecnolóxica. Deixaron sin gastar o 18%. No ano 17, nesa mesma partida, deixaron sin gastar o 22,5%. En investigación universitaria, no 16, o 23% menos, e no ano seguinte, 25 millóns de euros. En total, de 2009 a 2018, deixaron vostedes sin executar en I+D 240 millóns de euros. Esta é a aposta do PP pola innovación. Deixar sin gastar 240 millóns de euros, xa nunhas partidas que non eran moi abundantes. Pero se hai unha partida, e nós levamos denunciando desde hai moito tempo, onde a execución é algo alarmante en materia de emprego. En materia de emprego, vostedes, desde 2011 a 2018, executaron de media o 62% das partidas para políticas activas de emprego. É dicir, para fomentar que a xente poda ter un traballo digno e un traballo ben remunerado, vostedes, de 6.562 euros que tuveron, gastaron 1.620 millóns. O que significa que a Xunta de Galicia entre 2011 e 2018 deixou sen executar un total de 945 millóns de euros, o que representa 1,5% do PIB galego, daquelas partidas cuxa función específica é promover o emprego. A ver que explicación dan, ainda estamos esperando polas explicacións desde hai meses. Os exemplos non solamente son I+D emprego, hai outros exemplos que son tamén moi importantes. En materia de vivenda, vostedes orzamentaron e executaron solo o 83%. O ano pasado quedaron sen gastar 13 millóns de euros en materia de vivenda, cando hai 15.000 persoas que teñen necesidades obxectivas de vivenda que non están cubertas. 13.000 persoas demandantes de vivenda nos registros do Instituto Galego de Vivenda solo, que teñen reconhecido ese dereito, pero que non hai vivendas da Xunta de Galicia para dar en aluguer a esa xente que demandou esa vivenda. Mais as persoas que oficialmente están declaradas persoas sin fogar, que son, segundo, por exemplo, Cáritas, sobre 1.300. Que solución? Deixar os cuartos para vivenda sin gastar. En medio ambiente, sí, gastaron o 70%, é dicir, 37 millóns de euros sin executar. Non hai emerxencia climática. En materia de desenvolvemento empresarial, ca que está caendo, ca reconversión industrial e ca crise das electrointensivas, se deixaron 71 millóns de euros sin gastar. No medio rural, como tampouco hai problemas, deixaron 61 millóns de euros e en infraestructuras e mobilidade deixáronse 67 millóns de euros. E nos preguntámonos, de que vale anunciar un incremento orzamentario se logo non se executa? Os anuncios que vostedes fan aquí hoxe son fume tamén polo grado da execución dos orzamentos. Son simple propaganda, son unha verdade a medias. Do que dicen, o 70% nada máis. E aínda do que dicen, sabemos que poderían ser mellores con outro réximen impositivo. Señorías, as tres emerxencias nas que vive a Galicia actual, feminista, climática e social, aparecen completamente ignoradas nos orzamentos do ano 2020.
Sufrimos unha emerxencia ambiental, pero a Xunta non considera darlle a importancia que realmente ten e solamente dedica o 4,3% do seu orzamento ao cambio climático. Vivimos unha emerxencia feminista e o gasto en políticas de igualdade solamente medra o 1,22%, dicir, a mitade do que medra o conxunto do gasto social. Vivimos unha crise industrial que preconiza unha emerxencia social dun paro insoportable e que funciona como tarxeta de embarque da nova emigración, da nova xente nova que non ten oportunidades e ten que emigrar, e vostedes, a súa única política económica de emprego é encomendarse a que o 25 de xullo cae en domingo, é dicir, encomendarse aos santos, a toda a política de desenvolvemento económico e de desenvolvemento de emprego. Remate, por favor. Remato xa. Finalmente, a emerxencia climática e o cambio de mobilidade que o transporte público sostible e eléctrico en tren, tranvía ou en bus, para vostedes non é unha prioridade e fan disminuir esa partida nun 70% con relación aos orzamentos que teñen a 10 anos. Moitas gracias e seguimos na réplica. Gracias.